O alcalde de Poio advirte da mala situación económica que atravesa o concello. Poio é o concello con máis débeda de toda a provincia. E a nos é un tema que nos preocupa moito e, sobre todo, para terminar este ano coa situación económica que ten o Concello. Nestes momentos temos unha débeda de preto de 8 millóns de euros cos bancos, é dicir, préstamos adquiridos e operacións de crédito que estaban, en este caso, xa tramitadas cos bancos, que están preto dos 8 millóns de euros, e nos atopamos, pois, en este caso, con máis, con preto de 1 millón de euros en facturas sin pagar. Son os primeiros datos que deixa a auditoría interna das contas municipais encargada polo rexedor. En canto ao orzamento para este ano, Moldes asegura que a maioría das partidas están esgotadas, entre elas a destinada ao pagamento de horas extras. Nos nestes momentos o que temos no presuposto son compromisos adquiridos por anterior goberno que teñen partidas, como pode ser, pois neste caso, os concertos que vai haber pois a próxima semana ou actuacións. Pero o problema que temos é que en gasto corriente temos as partidas totalmente agotadas. Eu o que quería primeiro é agradecer aos propios funcionarios, porque, por exemplo, a partida de horas extras está agotada e cando foron as festas ou eventos que temos que se fai fora de horario normal laboral, están traballando igual e con total compromiso. Unha vez máis, o alcalde criticou a xestión económica do anterior goberno e afeoulles que apuntan a existencia de 3,2 millóns de euros nas contas municipais. Asegura Moldes que son cartos destinados ao pagamento das nóminas. Eu fago unha pregunta. Si eles falan deses 3,2 millóns de euros que supoño que se referen ao pago de nóminas, é dicir, faltaría, é dicir, no Concello as partidas de nóminas, combustibles e demais están aseguradas. Logo, cando eles falan deses 3,2 millóns que quedan aí no Concello, estamos falando de todo eso que son gastos comprometidos. Non sei se o que queren é que lle dixemos de pagar as nóminas aos funcionarios. Coñecida a situación das contas municipais e a intención do novo goberno é estudar o orzamento municipal para reconfigurar algunhas das partidas, conseguindo así liquidez para asumir os proxectos pendentes ata finais de ano.